Para mariñeiros, nós. Bos días. Estades esperando para a consulta de Don Melquiades? Quen é o último? Marcial, ti a min vesme cara de querer morrer? Porque por donde pasa Don Melquiades, alias Atila, non queda nada vivo, Nós somos parte dos muebles do bar, pero creo que agora está libre. É que, como vai tu a tía? Viva, polo menos. Aunque despois de pasarlle por riba o camión do butano xa non há capote. Pero viñoche precisamente para que Don Melquiades me diga como están as cousas. Tiñoche aquí o parte da UCI. Marcial da Fonte, pasa a consulta. Vou. A ver que te... Mi madriña. Que tipo de animal é este? É a miña tía. Tua tía? Pois a tua tía está para o arrastre. Está para mandar para o porriño. Non vale nin para facer almóndegas. Chegará a primeiros de mes? Non é pola paja que a quero moito. Ai, querela moito. Tamén quero moito eu, sabes o qué? Mais que eso, adoro. Un bo jalo esplumado. Ai, perdoe. Aquí ten. Moi ben. A ver como te explico eu. A túa tía, o que ten, é que está conectada a unha máquina. Unha máquina que lle dá alento. Entendido? Entón, vou eu, poño un caso, e sobo nun botón que hai ali na máquina, sas. E que pasa? A túa tía morre afogada. Seu che clavo un coitelo, che revolvo nas tripas, ti tamén podes morrer, O único que trataba de explicar é que a túa tía depende dunha máquina para vivir. Pero, Marcial, para aí un pouco, home. Pero ti de que parte da montaña que estes? Don Melquiades non lle vai a dar a botón ningún, Non ves que ten que ir a Coruña e non pasa o control de alcolemia? Si, é todo o desvén do monte para vivir ao lado do mar. Levo 20 anos nesta aldea e cada día estou máis sorprendido. É máis gordo. Cobi, leva aí a Marcial e explícalle como é ese conto do botón, E a nós non nos fai falta jalo. Cunhas copiñas de sol e sombra chega. Veña, vai. A ver, Marcial, tía ten coñá e anís na casa. Por si hai un velorio. Eu son un incomprendido. Aquí o único que teño é clientes que diga pacientes, pero que é ter un amigo. Nin tan siquiera teño a ninguén que queira xogar a partida comigo. Quererá dicir contra usted. Porque a ver quen é o valiente que se atreve a ganarlle. Home, eso o que denota é que eu ao tute son infalible. É recetando veneno. Pero a que íbamos? Voulle propoñer unha cousa. Imos xogar unha partida e eu voulle de seu compañeiro. Non o podo creer. Un amigo aquí en Cormeriñas. Por primeira vez, un compañeiriño para xogar ao tute. Vámolo deixar nun socio. A min convenme. A min tamén. Cobi, Marcia, vinde pa aquí e de paso tráeme esa copa que teño aí. Que, Marcial, tú a ti é que? Espero que mellor. Xa me explicou todo o Covid conforme era. E vou chamar ao hospital para que lle cambien o botón por unha bomba que lle bote aire seguido. Eso está moi ben. Séntate aquí con nós, a xogar unha partidiña, que ahora xa estás máis tranquiliña. Pero, Pi, Cobi, cala a boca. Non ves que se perdes págache, Marcial? Que peso lle forrastes os cartos do taxi para ir ver a tía a Coruña? Agora non ves que está máis tranquilo que nunca? Que? Pinto, compañeiriño, a ver cando me faz unha visita pola consulta. O que pasa é que non me levo moi ben cos galos, só. E a min non quero que me escames. Un pinto escamado. Que simpático. Pois, sábecheme ben, escamado en caldeirada. Aí vai. Esa aguantei vivo hasta ahora. Déixame seguir co mismo tratamento. Covid, renuncio. Salgo de 3 e telo as. E as 40 e tiras morrei. que remedio. Calcara lle gana tila. Dijo Don Melquiades. Para mariñeiros, non.